Desde a CIGA, o que vimos é a facer con estas concentracións, ese arranque de campaña que pretende levar adiante unha iniciativa popular, legislativa, dunha proposición non de lei, a fin de exixir que o goberno galego dé unha solución para que os recursos e os servicios sociais sexan valorados socialmente como corresponde, pasen de deixar a ser infravalorados e a de que a asistencia e os servicios públicos e o personal que ten que prestalos teña as garantías laborais e a dignificación das condicións de traballo. E nese sentido pedimos un sistema público de servicios de atención ás persoas donde se integre nunha rede única galega todo o persoal de residencias a terceira edade, centros de diversidade, servicio de axuda ao fogar especialmente, que están nunhas condicións moi precarias e donde, ademais, nunha situación como en Galiza dunha elevada dispersión, avellentamento da poboación, o que non se pode permitir é esa aberración de que se queira facer un negocio de atención ás persoas con un importante, como dicimos, desconsideración social. A COVID-19 e a crise sanitaria pon en evidencia a importancia absoluta que ten que ter o cuidado ás persoas. A crise sanitaria demostrou a ineficacia e a barbaridade que significa a privatización destes servizos de atención ás persoas, a falla de medios, a falla de persoal, a explotación laboral e a falla das mínimas medidas de seguridade. Está a ser neste momento un elemento clave no que é unha evolución negativa da crise, tanto nas condicións que afectan os traballadores e as traballadoras como quen reciben asistencia asistencial.